Castelao, que é memoria, non? Do noso pobo, dende logo, forma parte indestrutible do Museo de Pontevedra, non solamente pola súa participación en primeira persoa na súa construción, non? Sino tamén porque aquí vive e descansa o legado de Castelao. A maioría do legado de Castelao en todas as súas facetas está aquí. Hoxe, a exposición, co nome que se lle pon, creo que se repara unha injusticia histórica, unha injusticia que non beneficiaba a ninguén, nin beneficiaba o museo, e moito menos a figura de Castelao. Creo que gañamos todos e creo que é un punto seguido, agardo que haxe moitos máis, pero un punto seguido importante na traxectoria do museo. Pechar o ano expositivo do Museo de Pontevedra coa mostra Castelao en Europa, a viaxe de 1921, é un motivo de ledicia e satisfacción. E que a súa programación coincida coa instalación da rotulación que acabamos de ver agora, que oficializa o nome de edificio Castelao para último dos edificios do museo, faino aínda máis emotivo e especial.